Temos demasiadas posibilidades de acudir a todos os campos como facemos ou a tantos e tantos campos da xornada na terceira división. Tivemos que escoller e quixemos estar cun equipo que fixo historia, non? O Choco, que finalmente confirmou que se mete no cuarto posto da clasificación, cando menos, cuarto, pode ser terceiro, despois de gañar ante o Deportivo. Creo que histórica e grandísima temporada do Choco, moi traballada, e a verdade que, bueno, parabéns para toda a familia do Choco. A verdade que esa cuarta plaza estivo moi aberta prácticamente hasta esta xornada, calquera dos equipos puido entrar, pero bueno, un triunfo e un premio merecido. Comís marcaba o primeiro, despois desa xogada, no minuto 32 de partido. Sabía o Choco que gañando tiña moitas posibilidades de asegurar esa cuarta posición, e saiu decidido a por un partido que se lle puso en máis vantaxe aínda con esa xogada na que marcando Silva o segundo tanto para o conxunto de Redondela. Ante un Deportivo B que despois recortaría as diferenzas por medio de Santi Taboada. Un Deportivo B que vai ser segundo, sí ou sí tamén. Como decimos, importante esa posición pola vantaxe de campo para xogar o encontro de volta na casa e sobre todo ante un cuarto. Así que chegaba ese 2-1, o Deportivo B non puido sacar ningún punto e o Choco que celebraba con toda a xustiza esa histórica clasificación para disputar nada máis e nada menos que o playoff de ascenso a segunda división B, xustificadísima a ledicia do Choco, esas imaxes que se producían ao remate do partido en Redondela con esa clasificación. Hai 2 anos estaba en preferencia. Sí. Sí que estamos, no sé ni idea que estamos desde mayo. Se recordará en Redondela como a primeira vez que o Choco se clasificou para disputar un playoff, orgullosísimo do equipo que represento, do equipo que son, e orgullosísimo eles. Seguimos. Aí estaba ese manteo, non estivo nada mal. Cantas veces te mantearon, Tito? Bueno, unhas cantas, pero eses manteos son os que por ti cada ano que fagan 20 veces. A verdade é que é unha alegría tremenda e entendo a Jacobo que este tan ilusionado e tan emocionado. Bueno, vemos outro partido desta xornada que enfrontaba o Alondras e o Pontevedra, os goles de Comesaña para os locais e o de Capi para os visitantes, un Pontevedra que estreaba a súa condición de campeón desta terceira galega, Pontevedra que vai ter esa vantaxe de ter dúas oportunidades, a primeira, desexamos que consega o ascenso o conxunto Granate, se non é así, continuará con opcións de lograr ese ansiado ascenso a segunda división B para o Pontevedra, un Pontevedra que vai ser protagonista na televisión de Galicia na última xornada da terceira división. Winning. It's like 25 the lives that you bust out of prison. Something's in the air, something's in the air. It's like that feeling when you're just about to kill it. Take your last shot, you know you're gonna hit it. Something's in the air, something's in the air. Whoa. Something big, I feel it happening out of my control. Pushing, pulling, and it's grabbing me. Feel it in my bones like oh, whoa, whoa. Non sei a decir que con toda a igualdade que había na terceira galega íamos chegar a esa última